E a sorte xa que indica que tivo Néstor, que xa o di el mesmo, quererían para sí, por dicir tres nomes, Paula, Roy, Ana, moitos máis estudantas e estudantes que buscan xa piso ou cuarto de alugueiro para o vindeiro curso. Non tanto para mercaren, son conscientes da falta de vivenda disponible e por iso non se atopan nunha situación disponible, nunha situación fácil para elas e eles. Atención, porque moitos e moitas toman xa unha decisión. Con meses de antelación, estamos ainda a finais de maio, xa adiantan a fianza para aseguraren disponible unha vivenda ou un cuarto para o curso que ven. Claro, para polo menos estar tranquilos, non? Pois tranquilos estade, porque é verdade que hoxe fomos a informar e a cousa está algo complicada, pero pisos hai, É verdade que a maior parte dos estudantes comezan agora en xuño a buscar piso para o vindeiro curso e hai tamén os que agardan ata setembro, iso dende logo non é o recomendable porque se expoñen bastante a quedarse en piso. Pisos hai, moitos, a verdade é que non. Atopar os que hai é complicado, pero xa vos dicimos que hai esperanza. O que pasa é que é verdade que moitos estudantes, cando xa están nun piso, inda que non lles guste moito, inda que non lles vaya moito, quédanse nel o tempo que faga falla, porque din que como teñan que esperar a atopar outro que lles guste máis, van apañados. Todos os anos xa sabedes que temos aquí unhas colas impresionantes, penso que en todas as inmobiliarias de Santiago, pero digamos que é un proceso que é bastante estresante tanto para os pais como os alumnos. Busquei o ano pasado e viñamos o 1 de julio porque non tiñamos piso, deixábamos o do ano pasado e tiñamos que facer colas nas inmobiliarias. Nos buscamos bastante pronto, en maio ou así. Non había moita cousa, non sei se porque ainda non estaban libres os pisos ou non. Acabamos atopando uns que non eran moi bons, a verdad, pero bueno, algo atopamos. Levamos no mismo xa, bueno, levo 4 anos, el leva un, vamos quedar xa. Porque está a cousa complicada, non? Sei que si non é imposible. Basicamente o problema é que hai moitísima demanda, a USC cada ano ten máis plazas de carreiras e obviamente pois estamos nunha cidade que non se está construindo quizás ao nivel que deberíamos, entonces digamos que un pouco a tormenta perfecta nese sentido. Está moi mal, la cosa está moi mal, non hai manera de encontrar. Yo ahora mismo estoy en un piso porque conocí a alguien que le quedaba una habitación vacía. O sea, de boca en boca, que sí, pero si no, imposible. Os estudantes, cando encontran un piso que quizás están contentos, xa polo prezo, pola zona, polas condicións, realmente intentan quedarse todos os anos da carreira e tamén temos o fenómeno agora que está pasando moitísimo que, digamos, que cambian os pisos, que realmente non chegan a estar vacíos porque xa teñen amigos que poden estar interesados nel. Uns amigos e tal que veñen para Santiago teñen que andar buscando, mirar de quen deixou o piso de tal e ao final é todo un roubo, está todo fatal. Está caro e pisos de mala calidade, non? Está caro e hai cada piso por aí que mete medo. Os prezos están desorbitados, subiron moito, non subiron moito, como anda a cousa? A ver, a tendencia é subida, leva varios anos en bastante subida. Pensamos que seguirá subindo nos vindeiros anos. Normalmente logo existe sempre un reaxuste de decir, mira, o piso leva X tempo en alquiler, non se dá alquilado, e se ajusta un pouquiño o precio e normalmente xa alquila todo. Ao principio a min dixeronme 1.300 euros por un D4, entonces dixen, no. En maio non había casi nada que estivese en boas condicións, nin a precio asequible, nin non asequible. É difícil atopar un piso hoxe, e ademais eu teño un piso antigo, sabe, teño contrato moito tempo, e se quero cambiar agora, bueno, encarecese, é moi difícil atopar un que sexa razonable de condicións. No que estou agora, que estou relativamente contento, atopeino por un erro das inmobiliarias, senón non tería piso. E daí non te move ninguén? No, de aí móveme un desastre natural. Exactamente eso, no, nada máis.